A campaña do libre marisqueo en Arousa arranca o próximo 1 de outubro. Fará o no Boído, Cabío e os lombos do Ulla con topes baixos, dada a escaseza de recursos nos bancos. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas en titulares. As obras da nova depuradora da Illa de Arousa comezarán en novembro. A Aquaes adxudicou o proxecto cun orzamento de 7,5 millóns de euros. As intensas chuvias provocan o afundimento da estrada de acceso ao barrio de Monte Porreiro sobre o Paseo do Lérez en Pontevedra. O vial permanece cortado. Inaugurado o novo módulo cuberto de atletismo e de deportes de contacto da Fieiteira. O acto de apertura contou coa presenza dos deportistas Ana Peleteiro e Álex Vidal. Bota a andar en Pontevedra a Escola de Saúde Pública. A iniciativa busca ser un espazo permanente de encontro entre os colectivos sociosanitarios e os pacientes. 11 establecementos participan na primeira edición do Tapé Apoio. A cita desenvolverase do 3 ao 13 de outubro. Estamos nas novas do día, comezamos. Prisión provisional para unha parella de Ribeira acusada de estafar máis de 7.000 euros a un veciño da localidade tras roubarlle o móvil. Os feitos tiveron lugar este verán cando os detidos, coñecidos como Bonnie and Clyde, realizaron diversas transaccións e pagos en establecementos hoteleiros co teléfono da vítima que tiña habilitado o pago con tarxeta. Lonxe de disimular, os presuntos autores presumiron a través das redes sociais da súa estancia nun balneario, así como en restaurantes de luxo. Tamén realizaron varias compras a través de plataformas digitais. A Policía Nacional abriu unha investigación que derivou na detención desta parella, que conta con antecedentes por diversos delitos. O xuíz decretou o seu ingreso na prisión de Teixeiro á espera de que se celebre o xuízo polos delitos de roubo con violencia, estafa e falsidade documental. Adxudicado por 7,5 millóns de euros o contrato para a execución das obras da nova depuradora da Illa de Arousa. Entre as 20 ofertas presentadas, o Consello de Administración de Augas das Concas de España, Aquaes, escolleu a da empresa Extraco Construcións e Proxectos S.A. A compañía ten agora un prazo de 25 meses para realizar os traballos, incluindo os 6 meses de posta en marcha da nova EDAR. O obxectivo é que os traballos comecen en novembro, de maneira que en verán de 2026 as obras estean finalizadas. Aquaes tamén adxudicou por case 325.000 euros o contrato de servizos de asistencia técnica. Este proxecto permitirá solucionar os problemas de capacidade que ten a actual depuradora da illa, ademais de reducir a carga contaminante das verteduras do concello mediante a eliminación de nitróxeno e fósforo. Así quedará garantido o cumprimento dos límites fixados pola normativa europea, cuxo incumprimento provocou a apertura dun procedemento de infracción pola Comisión Europea. A actuación vai ser cofinanciada un 80% con fondos Next Generation. O 20% restante correrá a cargo do Concello, que asumirá tamén a explotación da infraestrutura. En Pontevedra permanece pechado o acceso á estación de bombeo de Monte Porreiro e máis a senda do Lérez. O Concello tomou a decisión despois do derrube da estrada sobre a senda por mor das fortes chuvias das últimas 2 xornadas. Actualmente a estrada está pechada na entrada do barrio e a senda permanece acotada ata a ponte sobre o río que une coa parroquia de Lérez. Os traballos de reparación comezaron hoxe mesmo e mañá está previsto que visite a zona o concelleiro de Servizos Urbanos Básicos Xaquín Moreda, xunto cos técnicos municipais. A campaña de libre marisqueo na Ría de Arousa abrirá o próximo martes, día 1 de outubro. Farao con topes pequenos, dada a escaseza de recurso nos bancos. Tanto é así que nos lombos do Ulla establecese un período de proba de 15 días para avaliar o seu estado, porque non abonda o marisco de talla comercial. O próximo martes, día 1, arrancará a campaña de libre marisqueo na Ría de Arousa. Farao nos 3 bancos principais, Cabío, o Boído e os lombos do Ulla, aínda que neste último iniciarase en período de probas durante 15 días.
Así o acordaron os responsables da Consellería do Mar co sector, tras a reunión celebrada a pasada tarde. Aínda que a intención da Administración Autonómica era manter pechados os lombos ante as mostraxes que indican que o marisco desta zona non acada aínda a talla comercial, finalmente accedeu ás peticións dos patróns maiores de comezar a faenar de xeito experimental. A proposta da Xunta, en principio, era que cerrar os lombos do Ulla, abrir Cabío e Boído. Tanto Carril como Rianxo propuxeron que xa levamos a varios anos que o río estaba cerrado, propuxemos de que este ano se abrira, porque xa se regula automáticamente solo. Se non hai nada, a xente vai ir o primer día e pois xa non vai a volver. O que pretendemos con isto é sacarlle peso tamén ao resto dos bancos e que tamén a xente que quere ir aos lombos e andar a probar por algún sitio diferente dos mostreos, porque os mostreos son orientativos, non é tampouco a 100% o que pode haber. Pois que a xente teña alternativa a poder ir aquí. A parte que os de Rianxo, tanto o Rianxo como o Carril, non nos sale moi viable tampouco desplazarnos moi ás zonas de Boído e Cabío tampouco. Transcorridos eses 15 días valorarase a evolución dunha campaña que non se prevé moi optimista, dada a leve recuperación mostrada polo resto dos bancos. As expectativas realmente son as mesmas que aos outros anos. Se realmente non se fai nada sobre os bancos, non podemos pretender que hai algo máis. Aquí o ano pasado, cando se cerraron os bancos, quedárase nunha cousa que había uns proxectos de regeneración sobre os bancos, non se fixo nada. Ben ao ano seguinte, volvemos cas mesmas propostas e ao final estamos RQR todos os anos cas mesmas propostas e vemos que os bancos van a menos cada vez. Eu penso que dunha vez por todas hai que empezar a poñer as cartas na mesa e se queremos recuperar os bancos hai que tomar medidas excepcionales. Esta situación obriga tamén a establecer topes pequenos de 3 kilos de berberecho e 4 de xapónica nos lombos, 3 de berberecho, 2 de xapónica e 1 de rubia no Boído, e 2 de berberecho, 2 de babosa e 4 de rubia en Cabío. Para a fina establécese un límite de medio kilo en cada un dos bancos. A Xunta de Galicia reclama unha revisión das cotas de pesca para a flota galega. O conselleiro do Mar recordou que existe unha sentenza do Tribunal de Xustiza da Unión Europea que asegura que, ademais das cuestións técnicas, no reparto de cotas teñen que terse en conta os aspectos socioeconómicos das zonas. Alfonso Villares reclamou ao Goberno do Estado que volva a negociar con Bruxelas. Ver que realmente hai barcos da nosa flota que están amarrados, e pois dá un poquinho de rabia ver que barcos de outras flotas, portugueses ou incluso de outras comunidades, pois están a pescar pois nas zonas máis cercanas a Galicia, porque nosotros non temos capacidade de cota. Pedirlle pois a todas as administracións implicadas, en este caso que negocia con Europa e a administración estatal, pedirlle unha implicación co sector do mar, que o sector do mar, xa non digo español, pero sí galego, porque ao fin e ao cabo Galicia vive do mar e ten moitísimas familias que dependen deste sector e, polo tanto, para nosotros é fundamental ter capacidade de pesca. Villares lanzou esta demanda no marco da súa visita ás instalacións de mariscos Alumar no polígono de Barro. O conselleiro do Mar situou a empresa como un exemplo pola súa aposta por ofrecer aos clientes produto certificado por selos como Galicia Calidade, Denominación de Orixe Protexida Mexillón de Galicia ou CRAEGA. Marchamos que supoñen, dixo Villares, unha garantía pro consumidor final. As novas instalacións da empresa están dotadas coas últimas tecnoloxías e contan con dúas plantas de frío e conxelado, caldeira de vapor e maquinaria para a transformación e distribución de produtos do mar. Dende a Dirección de Mariscos Alumar explicaron que nos momentos de maior carga de traballo chegan a empregar ao redor de 50 persoas e a cada unha produción diaria de entre 12 e 15 toneladas de mexillón. O Concello de Pontevedra solicita de xeito formal a cesión dun treito da Nacional 540, un dos pasos requiridos para axilizar a creación da variante de Alba. Trátase do trazado entre a rotonda de Pasarón e o cruce coa PO 225, xa en Alba. De recibir luz verde pasaría a estar xestionado directamente polo Concello. Pola súa banda, dende a Xunta de Galicia aseguran que están pendentes deste informe para iniciar os trámites.
Para nós é un tema importante e dende o Concello que queremos facer todo o que está nas nosas mans e isto fixemos nun tempo récord porque nos reunimos coa subdelegación do Goberno aínda agora a finais do verán, aínda agora en agosto e facer todo o que o Concello teña nas súas mans para axilizar e facilitar a construción desta tan necesaria variante de Alba. Polo tanto, pensamos que a maneira máis áxil de facela é que o Concello teña nas súas mans a cesión deste tramo para poder directamente negociar coa Xunta e sacalo adiante o antes posible, porque pensamos que, como sabedes, levamos moitos anos considerando que é necesario unha mellora para os veciños. Polo tanto, hoxe o que facemos foi aprobar esta solicitude de cesión á espera de a ver o que nos contestan do Ministerio. A variante de Alba, estamos á espera de que o Concello consiga ese informe do Ministerio que dé viabilidade a ese entronque da denominada variante coa nacional que é 550. No momento que teñamos esa conformidade, iniciaremos os trámites de cero. Teñan por seguro, por suposto, que contará co visto e bo dos veciños da zona. A Consellería de Educación sostén que a dotación de profesorado dos centros educativos de Rianxo é a necesaria para atender o alumnado e as súas necesidades específicas. Así o sinalou o conselleiro Román Rodríguez en sede parlamentaria, respondendo a varias preguntas sobre o cadro docente dos colexios Castelao de Rianxo, Ana María Dieguez de Asados e Brea Segade de Taragoña. Rodríguez asegurou que en todos se cumpren as ratios establecidas no Acordo Estrutural de Mellora do Sistema Educativo. O titular de Educación aclarou que, malia ter menos alumnos que o curso pasado, reforzouse o persoal cos plans Mega e Promociona, polo que entre os tres centros contan con 5 especialistas de pedagogía terapéutica para a atención da diversidade. Tempo agora para a publicidade, voltamos de contado. Inaugurado o Centro de Tecnificación de Deportes de Contacto e o módulo cuberto de atletismo da Fieiteira. Os deportistas olímpicos Alex Vidal e Ana Peleteiro percorreron as instalacións xunto con responsables da Xunta e do Concello de Ribeira, administracións que financiaron a construción deste novo equipamento. Gran expectación no acto de inauguración do novo módulo cuberto de atletismo da Fieiteira, que contou con Ana Peleteiro como madriña de excepción. A atleta tivo ocasión de coñecer as instalacións nas que adestrará a partir de agora tras a súa volta a casa para preparar o ciclo olímpico. En atletismo levamos moitos anos sin poder contar con as instalacións decentes, xa que tamén son unhas infraestructuras que necesitan moitísimo apoio, moitísimo cuidado e moita dedicación, porque igual que se fan moi rápido, tamén se desgastan moi rápido. Así que para min é moi importante recalcar eso e agradecer que se creera, porque se o proxecto de hoxe estar aquí entrenando e preparando este ciclo olímpico de 4 anos e probablemente máis, porque o feito de xa estar na casa permíteme tal vez alargar a miña carreira máis do que 4 anos, porque eu xa sabía que máis do que 4 anos iba a estar fora de Galicia e agora estar aquí fai posible que soñemos con ganar unha medalla olímpica e campeonatos de Europa, campeonatos do mundo, co nome de Ribeira, que ao fin e ao cabo creo que o deporte é a mellor publicidade que pode levar unha cidade, non? Ademais do módulo de atletismo, as instalacións acollen tamén o Centro de Tecnificación de Deportes de Contacto. O taekwondista paraolímpico Alex Vidal destacou a importancia de contar con estas instalacións para que o Club Natural Sport siga a colleitar tan bons resultados. Isto fará posible que os nosos deportistas, é dicir, os vosos deportistas, poidan adestrar ao lado dos millores do mundo e iso poidan chegar a cadar cotas máis altas. Coa posta en marcha destas instalacións, Ribeira convértese nun referente deportivo á altura de grandes cidades. Supuxeron un investimento próximo aos 3 millóns de euros cofinanciados pola Xunta e o Concello de Ribeira. É verdade que cando as administracións invertimos en instalacións como estas, que non son fáciles polo propio importe que teñen, pois estamos facendo varias cousas. En primeiro lugar, estamos intentando estimular o deporte de base, que é unha parte fundamental da política deportiva. Este proxecto iniciado hai 2 mandatos e rematado neste,
falaba tamén co conselleiro, pois chegou a preto de 3 millóns de euros, non? 1,5 que achega a Xunta e 1.250.000 euros que achega o Concello de Ribeira. O alcalde aproveitou a presenza do vicepresidente da Xunta para pedir tamén a mellora da pista exterior de atletismo, dando así continuidade a este ambicioso proxecto. E o PP de Ribeira pide ao Executivo máis información sobre as parcelas que baralla para a construción do futuro centro de saúde. Os populares queixanse da falla de diálogo do Goberno co resto dos grupos, posto que hai 7 meses que non convocan unha xunta de voceiros. Os populares de Ribeira levarán a pleno unha cuestión tan importante para o municipio como o futuro centro de saúde. Piden ao Goberno información sobre os terreos propostos á Consellería de Sanidade para a construción das novas instalacións, así como as datas en que foron remitidas. O único sistema que nos queda é presentar preguntas, presentamos unha batería de preguntas entre as que se atopa esta pregunta para interesarnos polo novo emplazamento do centro de saúde. Si esas propostas se enviaron á Xunta de Galicia para a súa avaliación técnica e é a única maneira que vamos a ter resposta no pleno. Pero, dende aquí, tamén quero demandarlle ao alcalde de Ribeira que conte co grupo maioritario da oposición e que convoque unha xunta de portavoces para tratar temas como este e outros prioritarios para o Concello de Ribeira. Queixanse dende o PP da escasa información que proporciona o Executivo ao principal grupo da oposición sobre este e outros temas vitais para a Ribeira, posto que levaba 7 meses sen convocar unha xunta de voceiros. Queremos demandar unha vez máis transparencia da que carece totalmente este Executivo, xa que fai 7 meses que non se convoca unha xunta de portavoces para tratar temas que consideramos que son prioritarios para o Concello de Ribeira, como pode ser o novo centro de saúde. E fai uns días, fai pouco, convocaron unha xuntanza in extremis dunha xunta de portavoces, pero non se tratou temas como o novo centro de saúde, que son prioritarios e son infraestructuras moi importantes para o noso Concello. En marcha a Escola de Saúde Pública de Pontevedra. A posta de longo desta iniciativa será mañá co arranque da 5ª edición da Feira de Saúde e Benestar Pontesán. O obxectivo para nós é sinxelo e é fácil, é promover e visibilizar o papel da saúde pública, con 3 cuestións ou eidos fundamentais que resaltar: mellorar a calidade de vida dos veciños e das veciñas, termos un espazo fixo e permanente de información, de coñecemento do traballo altruísta que fan as asociacións nesta cidade. E como terceiro e punto clave, defender a sanidade pública como pedra angular do benestar. O importante é ter voz, non? Moitas veces nos diferentes feiras ou actividades dáse de voz puntual, como os anos anteriores, a un manifesto, non? Para nós o manifesto englóbase todo o ano, non? É dicir, temos que sensibilizar a sociedade para que aprenda con nós a levar e acompañarnos nas diferentes doencias ou dificultades que teñamos no día a día, non? E que mellor forma que a través dunha escola de saúde pública. Ata o vindeiro 11 de outubro, asociacións sociosanitarias, clubs deportivos, colectivos de persoas con discapacidade funcional ou colexios profesionais, entre outros, poderán deseñar e presentar as súas iniciativas. O obxectivo fundacional destas entidades participantes debe ser a promoción do benestar, o apoio a enfermos e familiares ou tamén profesionais que traballen na procura da calidade de vida. O calendario de actividades relacionadas coa saúde presentarase a finais de ano cunha programación para todo o 2025. Así as cousas, xa están en carteira as primeiras actividades que se desenvolverán todos os venres de novembro a partir das 8 da tarde no Pazo da Cultura ou no Mercado. Abordaránse temas como o alcoholismo, os recursos e retos na atención sociosanitaria na etapa de envellecemento das persoas con síndrome de Down ou que facer fronte á diagnose de cancro.
Pontevedra estrea novo órgano de participación a través do programa Contas Moito. Ponse en marcha o Consello da Infancia, que busca dar ás crianzas unha plataforma para seren escoitadas como cidadáns de pleno dereito. No seu marco, un grupo de 18 nenos e nenas poderá opinar, cuestionar e debater sobre os temas que lles preocupan e afectan. A iniciativa comezou cunha xuntanza de profesores interesados. O Consello funcionará os sábados de xeito quincenal entre xaneiro e xullo no Centro Leste. No Concello de Pontevedra queremos que as crianzas sexan cidadáns e cidadás de pleno dereito, que teñan os mesmos dereitos que temos todo o resto dos veciños e veciñas de Pontevedra, que sexan escoitados polo Concello e nomeadamente polo alcalde. Que do que falamos hoxe é de democracia, de estender a democracia a todas as idades, a todas as persoas, sexa cal sexa a súa idade. Falaremos de cousas moi diversas, os temas van partir dos intereses das nenas e dos nenos e tamén se en algún momento desde a corporación de Petrio, o alcalde, deciden, pois queremos que os nenos nos falen, nos dean ideas sobre este tema, pois tamén se lles proporán para que eles podan dar a súa visión. Empezaremos con o noso modelo de cidade e como ven eles destinado cara a eles. Como van ser nenos de todos os centros, claro, terán visións diferentes, non será o mesmo un neno, unha nena que vive aquí máis no centro que os nenos e as nenas das parroquias. Entón, creemos que imos sacar cousas interesantes. Poio estrea certame de tapas. O Concello presentou hoxe a primeira edición de Tapea Poio, unha cita que se desenvolverá do 3 ao 13 de outubro e na que participan 11 establecementos de todo o municipio. Con este concurso, o Goberno local busca un dobre obxectivo: desestacionalizar o turismo e poñer en valor unha gastronomía única. Desde o Concello de Poio seguiremos apostando por este tipo de actividades que contribuyen a dinamizar o noso Concello e, sobre todo, a dinamizalo nos meses que non son de temporada alta e que conta co respaldo do todo o sector, que para nós é importantísimo, e, sobre todo, coa calidade que podemos veros aquí nas tapas. Que é unha iniciativa que facía falta de alguna maneira no noso Concello, que é unha maneira de poñer en valor todos, ademais de todos os restaurantes que participan, tamén todos os produtos que nos temos ao largo da nosa costa, e non só da costa, senón hacia o interior, das nosos pequenos minifundios, das nosas hortas, en fin, de todo o que de alguna maneira se produce e se come no Concello de Poio. O certame chega padriñado polas dúas estrela Michelin de Poio, Pepe Vieira e Pepe Solla. As tapas que se poderán atopar nos 11 establecementos participantes teñen un prezo único de 4 euros. O público poderá votar pola súa elaboración favorita mediante un código QR en cada local. Unha vez rematado, repartiránse premios para as tapas máis votadas e pros clientes que participen, valorados en 6.000 euros. Pros restauradores hai cheques de compras de 1.500, 900 e 500 euros para gastar no Cash Freud. Menús de degustación en Pepe Vieira e Casa Solla, cestas de supermercado, estuches gourmet de conservas, pasaxes en barco pola ría e bonos de estancia en aloxamentos do municipio son os premios os que optan os clientes que participen. O Concello de Ribeira anima a mocidade a participar no concurso de debuxo Tintubro. Baseado no reto viral do Inktober, consiste na realización de 31 ilustracións, unha por cada día de outubro, baseadas nunha serie de palabras. 31 ilustracións, unha por cada día do mes de outubro. Este é o reto proposto polo Concello de Ribeira á mocidade a través do concurso de debuxo Tintubro, baseado no reto de Instagram Inktober. As creacións deberán estar inspiradas nunha listaxe de palabras que xa foi publicada nas redes sociais do Concello de Ribeira. A animar a mocidade a que a que faga algún tipo de actividades, a que vexa que o Concello está contando con eles e a tamén facer unha rede directa a través do Instagram entre mocidade e Concello. Este reto do Tintubro en Ribeira de palabras vai a consistir no que xa dixen, esa listaxe de palabras que sairán. As bases tamén van estar publicadas na web do Concello de Ribeira. Todos aqueles que consigan completar o reto entrarán no sorteo de 3 vales de compra por valor de 75 euros. Todas as persoas que cheguen á fin do reto, é dicir, todas as persoas entre 14 e 30 anos
que cheguen a fin deste reto, pois van a poder entrar nun sorteo que se fará, e vai haber 3 premiados dese sorteo que poderán acceder a un vale valorado en 75 euros para gastar nunha tenda do comercio local que estea adicada a material de pintura e de debuxo. O concurso vai dirixido a mozos de 14 a 30 anos que deberán publicar cada unha das imaxes en Instagram, etiquetando o Concello cos cancelos Tintubro de Ribeira e Xuventude de Ribeira. Ata aquí chegou a edición das novas do día deste xoves 26 de setembro. Quedan agora coa actualidade do sector vitivinícola da man de orixe e calidade. Sexan felices.